A vitoria consolídase no terceiro posto, pero deixa moi aberto o cuarto, que é o último que dá acceso ao playoff de ascenso. Por ese posto loitan agora o seu rival de hoxe, o Narón, e tamén o Ourense. Esas serán as primeiras oportunidades, case todas son do Coruxo neste partido. A primeira de Adrián Mouriño nesa primeira parte, a segunda aí Iñaki Salva en dúas oportunidades. O seu equipo, e no minuto 23, acción polémica, gol anulado a Batiste por fora de xogo. A verdade que a posición da cámara non é mellor, pero desde aí pois tampouco podemos asegurar absolutamente nada. Desde logo a posición era moi xusta. O 1-0 chegou o comezo da segunda parte, no minuto 4, saque longuísimo de costas, peitea David Campos e David Pérez marca dese xeito o 1-0. David Pérez, que sería protagonista sen querelo da seguinte acción do noso resumo. Aí caeu nesa agresión de Joaquín, unha agresión que formou unha tángana. O colexiado non viu nada e nos preguntamos se realmente pasou algo aí, por eso repetimos. A verdade é que a agresión de Joaquín é brutal, é un puñazo en toda a regra. Pouco despois chegaría o 2-0. Minuto 25, Jonathan Antúnez atopa aí a Adrián Mouriño, que marca o 2-0. Os dous protagonistas da última xornada, dos goleadores, asociados neste caso, para marcar o 2-0. Marcou Adrián Mouriño. Pouco antes de rematar o encontro chegaría o 3-0 definitivo. Aí recolle ese León Richie e supera Iñaki cun bo disparo axustado para pechar ese definitivo 3-0. Non sería a última acción destacada do encontro. O Narón rematou con 10 homes sobre o terreo de xogo por culpa desta acción. A entrada de Mella supúxolle a expulsión, o cartón vermello directo. Con o Coruxo afiánzase na terceira posición. O Narón baixa a quinta praza.